Hola, muy buenas. Bienvenidos al debate en femenino. Hoy, como todos los días, y es nuestra costumbre, hablaremos de la actualidad de Compostela. Pero hoy lo vamos a hacer con tres mujeres que son las representantes de tres partidos políticos que se presentaron a las elecciones municipales aquí en Santiago, pero no obtuvieron concejal. Claro, obtuvieron votos. Ellas son María Vilas, coordinadora de Ciudadanos en Santiago. Hola María, bienvenida. Moi boa tarde, gracias. María, ¿y tú cómo estás en Ciudadanos? Pois mira, casi de casualidade cheguei aquí, non? Eu son traballadora social, teño vocación de servicio público. No meu traballo no día a día, pois vía moitas situacións de injusticia, moita crispación social, moitas necesidades, moitas ganas de cambio. E chegaba moitas veces a casa e no meu entorno comentábamos que algo tiña que cambiar, que a situación non estaba ben. Sempre fun activa na vida da comunidade, sempre participei en asociacións, fun voluntaria, gustábame moito a política, pero nunca me sentín demasiado identificada con ningún proxecto político, non? Era o ano 2005 e, pois, polo mundo de internet, achegueime ao proxecto de Cidadáns, coñecino, e chamoume a atención sobre todo esa visión de sentido común e coincidía co que eu entendía que tiña que cambiar, non? Ou había moitas coincidencias. Así que armeime de valor, porque era a primeira vez que o facía, non coñecía a nadie, achegueime un día pola agrupación e dende aquel momento ata hoxe. É moi activos que estades últimamente, que seguro que vos vamos a coñecer moito máis. Outra das nosas convidadas de hoxe, das nosas opinadoras, falo en galego porque ahora vamos a cambiar porque ela sempre o fai, é Cristina Bandín Potel. Hola, Cristina, benvida. Hola, boas tardes, gracias. Cristina é membro de Solidaridade e Autoxestión Internacionalista. Sí. Unha formación que non é moi coñecida, aínda así levou votos en Santiago, o 0,64%, que aínda que temos o cero diante, temos que decir que aún levaron un pouco de votos, non é ese, Cristina? Sí, o Sain ten xa algúns anos, desde o ano 2013, a primeira vez que nos presentamos en Santiago foi no 2017, bueno, vai pouquiño a pouco a cousa, sí, pero vamos, estamos contentos. E ti como coñeciches esta formación, como empezaches a participar nela? Pois eu un pouco concordo con María un pouco na idea esa de que eu tamén veño do mundo social, dos servicios sociais, estudei traballo social, e tamén desde moi nova, desde adolescente, recordo esa preocupación social por mellorar as cousas, estaba asociada en grupos con chavales da miña idade, facíamos cousas por mellorar a situación da cidade, sobre todo facíamos temas en relación a temas tan importantes como a fame no mundo, a escravitude infantil, temas que sempre nos preocupan, e o Sain recolle eses temas, ¿no? Recolle eses temas que son internacionais, que son os temas máis graves, ¿no?, que hai no mundo, e por iso me enamorou un pouco o proxecto de Sain desde o principio. Pois xa nos dirás como pode facer desde Compostela. Claro. Vale, moi ben. E a nosa terceira convidada de hoxe é Laura Cereijo, de Compromiso por Galicia. Sí. Hola, Laura, benvida, boas tardes. Ti tamén, como participaches ou como conociches esta formación Compromiso por Galicia? Pois realmente como a elas, cheguei da man dun amigo que me ofreceu colaborar nas anteriores municipais. Empecé a coñecer pouco a pouco o proxecto de Compromiso, eu colaboraba xa tamén dende nena con proxectos sociais, tamén involucrada na vida da cidade, pero nunca había tocado o tema da política, asustábame moito, vía moi grande para min, un tema moi descoñecido, ata que chegueis, xa chegou da man deste amigo, e me dixo, bueno, ven, colabora e tal, porque, bueno, tes moito compromiso ca terra, e é un proxecto que che vai interesar. E, efectivamente, unha vez xa me metín, vin que realmente encaixaba no que eu andaba buscando, e nada, ata hoxe, sempre. Moi ben. Bueno, pois vamos empezar xa cos temas, coa introducción de hoxe, que vamos a falar, como non, da xestión no Concello. Pasado o Ecuador da legislatura, xa levamos avanzado máis na mitade destes 4 anos de legislatura, e aprobados os orzamentos a semana pasada, creo que é o momento de ver como está a xestión no Concello, como fai este goberno municipal.
Xa sabemos o que di a oposición, os tres partidos que están na oposición, que din deste goberno que a xestión do día a día que non a leva moi ben, que nunca remata nos plazos que ten que facelo. Tamén lle botan en cara a falta de transparencia e incluso que non ten un proxecto de cidade. Pois, a ver que pensan as outras formacións que tamén participaron nesas eleccións e que tamén tiveron votos e voz, como non. Entón vamos a empezar, se vos parece ben, por María, que foi a que máis votos levaron a túa formación, a de Cidadáns. María, como ves a xestión do goberno municipal? Vale, pois imos alá. Entón, quería, antes de nada, agradecervos o convite a esta tertulia con estas compañeiras, porque, como ben di, somos formacións que, sin ter representación municipal, pois, polo menos no noso caso, a pesar diso, desde o minuto cero nos puxemos a traballar e nos puxemos a ter voz e a ser unha ferramenta máis dos veciños e veciñas de Compostela para os nosos proxectos e para darlle espacio tamén a eses votantes, porque, como saberedes, estivemos a piques de obter esa representación, quedamos cun 4,84%, obtense representación con un 5%, así que entendíamos que tiñamos un compromiso con esa xente que apostou por nós en ese momento e porque nós mesmos queríamos seguir implantando o proxecto de Cidadáns nunha cidade tan importante en Galicia como é Compostela, non? Hombre, a capital. Exactamente. Entonces, agradecervos este espazo, agradecervos o convite, que aínda sendo pois partidos sin ter representación, é difícil, non, que che abran as portas e que che deixen participar, así que moi agradecidos neste senso. Nada, sempre teredes as portas abertas, xa sabedes que aquí podese falar e con liberdade absoluta. Grazas. Sobre o goberno municipal, pois teño que decir que concordamos coa reflexión da oposición. Compostela, aparte, Compostela Aberta, que así como se chama o goberno, sin embargo, atopámonos unha Compostela máis pechada que nunca, non? Baixo a nosa opinión, esperábamos unha política nova. Cando chegaron ao Concello, pois viñan con sabia nova, cunha forma diferente de facer as cousas, non? Ou eso ofrecían, e, sin embargo, o que nos estamos atopando 3 anos despois de comezar esa xestión municipal e da que había unhas expectativas fixadas de antemán, pois os contratos siguen se asignando a dedo, hai un baixo nivel de execución presupuestaria, non hai esa participación da que se presume. Nós que nos levamos reunido con moitos colectivos sociais e con moitas asociacións de veciños, nos din que eses presupostos participativos non son tal, ou que iso que se vende ao final non é así e que as súas propostas si os escoitan, pero logo non chegan a bo porto, non quedan a medio camiño. Polo tanto, esa participación, esa transparencia, Compostela está segundo índice Intra de transparencia no lugar 107, sendo das principais cidades de Galicia a que peor lugar está situada. Polo tanto, creemos que é significativo este dato. E en ese senso, pois nin transparencia, nin participación como se esperaba, nin, por suposto, ese goberno aberto á cidadanía que se pretendía, non? Ou que se agardaba. Non obstante, teño que decir que a oposición critica a falta de traballo por parte do goberno, pero eu penso que estamos ante unha oposición totalmente inexistente, non? En estos 3 anos, non? Un bloque nacionalista galego que... Primeiro vamos falar do goberno e despois falaremos da oposición. Entón, damos de paso a Cristina por si ten a mesma opinión que a túa, María. Eu vou a discrepar xa un pouco. Pois eso, en eso consiste, veña. Claro, eu creo que sí que hai máis apertura que noutros gobernos municipais en Santiago, non? Hai un intento e hai unhas posibilidades, se lles bota cables aos cidadáns, inténtase falar coas cooperativas. A mí me consta eso porque desde o mundo profesional vexo que tamén me chegan esas realidades, non? Están intentando os orzamentos participativos, non? E as cousas non saen como deberían, non? Iso non xenera máis sociedade, non xenera máis tecido social. Hai cousas que se fan mal, pero si eu vexo máis apertura que noutros gobernos anteriores municipais de Santiago. Entón, bueno, por aí a miña discrepancia, non?
E polo outro lado, creo que sí, que falta o modelo de cidade, como decías ti, non se ve realmente nos plenos municipais, que eu os sigo habitualmente, non? Pois non se ve que se falen dos grandes problemas da cidade, non? Da explotación laboral, ou polo menos os problemas que o Xain ven a sacar a palestra pública e que creíamos, non? Que interesaban a este goberno municipal. Non é o caso, non? Nos plenos municipais non se fala dos desafiuzamentos, non se fala dos explotados, non se fala da prostitución nos pisos de Santiago, nos clubs, non se fala de moitos problemas que realmente para nós son a nosa prioridade, co cal, pois bueno, esa apertura queda ao final pois nunha intención. Coincidíades no programa con Compostela Aberta, había temas sociais dese tipo que sí que tamén os levaban eles. Eu vexo interesante, o sea, cousas que hai no seu programa en canto a xenerar máis posibilidades democráticas, máis transparencia no sentido, por exemplo, de emitir os plenos municipais en streaming, por exemplo, o sea, de achegarse máis ao cidadán e de que os cidadáns esteamos máis informados das cousas que acontecen, non? Vexo interesante esa faceta, non? Pero me parece que hai que facelo mellor. Que a xestión que ten que ser. Claro. Laura, vos que decides? Bueno, nós tamén obtivemos un resultado bastante bo, moito mellor do que esperábamos, inda que non conseguimos entrar, foi como dicilo, un remanente para que poder agarralo con forza e volver a empezar o proxecto aquí en Compostela. Non só que si estou de acordo con elas o dos orzamentos participativos. A ver, teñen certo, evidentemente son participativos, o que pasa que como que comezan as cousas e nunca chegan a un bo final, non? Isto participou moita xente, houve problemas ca páxina web, cas votacións, houve denuncias de que non eran o realmente transparente que se decían. Compostela Aberta si é máis transparente, moito máis que os anteriores, non é moi complicado iso, todo xa dito de paso. Pero que pasa? Que si teñen pequenos puntos que me chaman moito a atención. Por exemplo, aquí en Santiago estánse dando as pequenas concesións de contratos, por exemplo, para bombillas, para tal, que non fai falta facer un orzamento público, sacar o concurso. Aquí en Santiago hai máis de 300 contratos. É a cidade de toda Galicia que ten máis contratos sen sair a concurso público. Eso é algo que chama moitísimo a atención. Entón, que tamén é algo que a oposición vota en cara queixa, a este claro. goberno, non? Por exemplo, están dicindo, aprobaron esos presupostos un 7% máis que o ano anterior, evidentemente, son 110 millóns de euros, son moitísimos cartos, pero como invirten eses cartos? Porque son de todos. Moitas veces, o que me fixo eu, ou que se fixa realmente Compromiso por Galicia, invirten pequenas cantidades en moitísimas cousas, entonces esas cousas non quedan ben feitas, porque eu teño un camiño detrás da casa, vou falar con Duarte, mira, tesme que arranxar este camiño porque vai vir o inverno, o que sexa, pois vai as chuvias, vai se poñer peor. Cho arranxan, pero que non cho acaban de arranxar, che botan un pouco de area e o deixan a medio facer. Eso que non se pode permitir, a veces é mellor facer moito e ben que pouco e mal. Eso que me do... que teño a sensación con Compostela Aberta que intentan satisfacer, falan con cooperativas, falan cos barrios, falan con todo o mundo. Ata aí nos damos conta, iso si é certo. Pero que como que teño a sensación de que intentan solucionar todos os problemas e a todo non se pode chegar. Hai que ter un plan de cidade e hai que leválo a cabo, pero hai que ter un plan de cidade propio. Non coller, como se fixo nestes presupostos, a maioría das ideas do PSOE e leválas ti a cabo. Dixeron cando comezou que iban a falar con todos os partidos políticos para que, evidentemente, que eles habían votado un número de persoas, pero que todos tiñan que ser colaboradores a hora dos presupostos. E non vos chamaron a ningunha das representación que está aquí, non? Non, pero sobre todo, cando os teus presupostos son votados con abstencións e en contra, creo que hai moito diálogo, non hai. Creo que o diálogo sería se estiveran aprobados, polo menos, co BNG e o PSOE a favor. Aí é que houve realmente un diálogo, non con votos de abstención porque se teñen que aprobar. Eso non funciona así. E despois que non se dan executado. Claro, non. Queda todo a medio facer.
que non Sempre. serán executados. Se me desculpas, Laura, esta mesma semana nos comprobábamoslo in situ. O luns abriuse o proceso para que os cidadáns da PE que quixéramos consultar os presupostos nos pudésemos dirixir a facelo, non? No noso caso, sí, o fixemos porque nos interesa. Non tivemos acceso a esa información con anterioridade, por suposto, por non ter representación, porque esa chamada prometida non existiu, non? Foi unha declaración de intencións, pero logo é o que falta, non? Que non chega a existir. Achegámonos o luns polo Concello, unha compañeira do noso equipo, chegamos ali, nos din que a persoa responsable non se atopa en esos momentos, bueno, perfecto, pedimoslle se os podemos ter de alguna maneira, dignos que non, presentamos un mail e un escrito por rexistro Concello para ter acceso a esa información, nada se soupo, insistimos, fomos esta mesma mañán á oficina, como repetimos e chegaran os escritos, si nos atenderon, deixaronlle pasar a nosa compañeira a unha sala con 2 acetas cheos de documentación, no pleno século XXI, eso é o participativo e o actual, meterona nun despacho con eses 2 acetas, dixeronlle que ali os podía consultar, pediulle se o podía escanear e quitar nun pen, en este caso dixeronlle que non, pero que estaban estudando e que seguramente, próximamente, estarían disponibles na web. Como sabedes, o prazo remata en nada, se ti queres estudalos e facer algunha aportación, cando vayas a facela, o prazo ten rematado. Entonces, existe unha intención de ser máis participativo? Poida ser que sí, non? De feito, no programa estaba e é algo do que presume Compostela Aberta. Na realidade, no día a día, polo que nos transmiten asociacións de veciños, cidadáns da PE e polo que dende a nosa agrupación puidemos comprobar, non está sendo unha realidade. Pero tamén a participación é dentro, vamos, a cantidade para participar é mínima dentro dos presupostos, dos orzamentos, de todo, do total dos orzamentos, non? Sí, é un porcento para o ano que ven, un millón e medio. Entón, parece como se fora, digamos, unha calderilla, non? Dentro dos 110 millóns de que... É unha gominola, creo eu, que lle dá a xente para dicir que te sintes partícipe dos presupostos. Entón parece, efectivamente, e ademais non pode ser dedicado a calquera cousa, o sea, ten unhas certas características. Claro, pero se despois... E logo, a sociedade participa moi pouco, eso é verdade. Pero por que participa pouca a sociedade? Non será porque falta información ou temos demasiada información? Facemoslle caso ao partido que está no poder ou a oposición? Por que non participa? Non somos participativos? Non, eu creo que participa. O que pasa que neste caso, por exemplo, na página web, os orzamentos que se destinaron, unha vez que se presentaron os proxectos, non saían adiante porque as votacións non foron como tiñan que ser. Entonces a xente, cando ti fas algo, che din que participes, pero sai todo ao revés, a xente desanima, se di, pa que vou facelo, se total, no momento que chega a ser as votacións, non se consigue nada. Non podemos participar porque sempre hai algo que falla, sempre hai algo que nos impide realmente acabar con ese proxecto que temos en mente, e sobre todo se lo faz a xente xoven, porque normalmente a xente xoven somos os que máis solemos colaborar con estas cousas, ou facer proxectos audiovisuais e tal, e sempre che poñen trabas, ou se non son moi afíns a eles, tampouco van para arriba. Vale, pois agora que estamos xa que vimos o xeral da xestión deste goberno e ti empezabas a falar da oposición, vamos a darlle un repasiño á oposición, os outros tres partidos que están no Concello. Eles tamén coinciden con vos nesto, de que non hai proxecto de cidade, de que eles tampouco poden facer máis do que fan, non? O Partido Socialista levou iniciativas que se recollen, os demais partidos o mellor sería porque non son tan afís. Bueno, supoño que o BNG tamén, que algunhas cousas tamén ten, pero todos botan en cara o mesmo que estades falando vos, e non estades tampouco moi de acordo coa oposición, co PP, co BNG e co PSOE. É unha sensación generalizada esta que estamos dicindo, non, na cidade e vese no día a día. En canto a oposición, eu si lle reclamaría en este senso, non? Primeiro, que o Bloque me parece que está, o Bloque Nacionalista Galego de Rubén, me parece que está mantendo unha posición totalmente dulcificada e próxima a Compostela Aberta naqueles temas de interese por afinidade, ou lle está permitindo por esa cuestión de afinidade, e penso que debería ter unha posición
propia que defendese con máis ahínco, porque ademais o Bloque Nacionalista Galego pois é un partido de proxecto en Galicia con un aval histórico. Compostela Aberta é un partido novo, non? Dos que acabamos de incorporarnos á vida política e que creo que en ese senso lle arrebatou protagonismo o Bloque Nacionalista Galego e debería de reivindicalo. En canto ao Partido Popular, pois vexo que está derrotado, que está desilusionado, que está de capa caída, por así decirlo, pasa tamén en clave nacional, polo que estamos podendo observar, pero tamén aquí na cidade de Compostela vexo que non está facendo unha oposición forte, que non dá alternativas que gusten ou que intenten ser un futurible proxecto para a cidade. De feito, as enquisas siguen lle dando a Compostela Aberta unha vantaxe sobre os populares, o cal quere decir que non o están a facer ben e que as súas propostas non están sendo valoradas como alternativa polos composteláns. E despois o PSOE, non? Que a pesar de que sí que está metendo iniciativas e de que intenta negociar, chámanos poderosamente a atención a falta dese concelleiro, non? Que está permitindo, na maioría das ocasións, que o voto de calidade do alcalde, neste caso, non? Saca adiante mocións e saca adiante decisións aplicando, neste caso, o señor Martiño, o seu propio rodillo, non? Algo que lle achaca ao Partido Popular en outros sensos e a outros niveis, e, sen embargo, el aquí na cidade en Compostela, gracias a esa vantaxe que lle dá este feito de que non este o compañeiro do Partido Socialista, lle está permitindo el aplicar o seu propio rodillo na cidade, sin chegar a acordos, sin ter en conta as opinións dos demais, e estando sempre por encima. Cristina? Sí. Estamos de acordo co que di da oposición? Sí, estaba pensando un pouco que o Bloque e o Partido Popular padecen un pouco o cambio que houve na sociedade, no? A raíz do 15M e das novas formacións políticas e toda a influencia da opinión pública nacional, no? Pois o padecen aquí na sociedade, no? E ademais das falcatruadas que houve no goberno municipal, no? Pero ademais diso, me parece que non logran ilusionar a xente, non? Eso é como o que se ve máis nos plenos, non hai propostas, non? Hai a típica crítica ao goberno municipal que unhas xustas e outras máis inxustas, pero quizáis non logran ilusionar, non logran ofrecer alternativas que vinculen a xente, non? Sí. Vou deixar que fale, vamos a deixar que fale Laura, e despois vou botarlle unha man eu á oposición. E tamén o goberno, porque vamos a ver, non é que teñamos que estar aquí contra do goberno, senón que estamos criticando, estamos facendo un análise de como está nestes momentos a actividade municipal. Ora vas ti contándonos o da oposición e despois voulle botar unha man a favor da oposición e me diredes se estou, por mellor estou equivocada, Bueno, a grandes rasgos, o que vexo é, teño a sensación de que o PP dispara todo o que se lle move. Todo o que veño de Compostela Aberta é malo. Creo que para eles foi un golpe bastante duro que gañar Compostela Aberta. Creo que se vían como gañadores e o feito de que non o foran porque tiñan un proxecto, tiñan todo diseñado para volver a encamiñar, porque xa viñan todo o que lles pasara, como di Cristina, todo fora bastante penoso, realmente, vexámoslo así. Eles esperaban gañar, tiñan o proxecto, fracasaron e agora teño a sensación iso de que disparan a todo o que se move. O PSOE xa bastante ten cos seus problemas internos, como igual preocuparse polos externos. E o BNG deixa pasar todo, estes 4 anos, se acomoda na posición de mas teño de todo, non me mollo en nada e quedo ben con todos, deixo que pasen 4 anos e cando xa pasen, xa a ver que o que sucede, como acaba de mal Compostela Aberta, eu, nese momento, entrarei a matar. Esa é a sensación que temos nós, personalmente. Bueno, veremos o tempo que di. Eu o que pensaba, non debo opinar, pero bueno, eu vou comentar isto e xa me diredes. Creo que o PP ten as mans atadas. Por moito que quera conseguir que se aprobe algunha das súas propostas, non chega a ter a maioría, co cal nunca poderá ter aprobada alguna. O BNG está nunha clara, pero nunha clara minoría. Tampouco pode ser moi afín, pero con 2 concejales non vai a moitas partes. E o Partido Socialista
xa estamos vendo que as súas propostas están nos orzamentos. É dicir, a oposición móvese, non se moverá por donde vos queredes que vaya, pero sí que se move. O do PSOE é curioso, porque se Pois absteñen. comento da abstención. Claro, abstense, pero as súas propostas están. Claro. Entonces, Por que non votan a favor? Porque non están a favor de todo. Porque non están a favor. Será porque non están a favor de todo o que se recolle neles. Sí, pero é curioso, porque é unha gran maioría das súas propostas. Entón, eu creo que tamén a oposición tomou, por un lado, o que diste, ningún ten a suficiente forza para poder sair adiante ninguna das súas propostas, pero tamén tanto o PSOE como o BNG se puxeron nunha posición moi cómoda de absterse de todo, deixar que se maten entre Compostela Aberta e o PP, que se maten entre eles, a Río Revolto gañaza os pescadores porque se manteñen en segundo plano. Eso é a pequena sensación que teño eu. Entón, creo que deberían de participar máis. Sinceramente, creo que o de absterse, que está moi ben, moi democrático e tal, pero mollarse mal. Non queres aprobar? Ti que non. Porque O que facía eu referencia é máis fora dos plenos, o sea, vos está circunscribindo a política o que pasa nos plenos e as votacións, ¿no? Que é unha parte da política moi importante, ¿no? Pero fora dos plenos, o sea, eu non vexo que haxa movemento social no Bloque, no Partido Popular, para realmente chegar aos cidadáns, fomentar asociacións novas, fomentar relacións novas, fomentar proxectos novos de cara ás municipais do 19, non? Entón, eso me parece que fala dunha política antigua, bella, coa que costa identificarse, coa que costa pois sentirse protagonista, non? Nestes novos tempos, que eu creo que traen cousas malas, pero traen moitas posibilidades tamén e moitas cousas boas, non? As novas formacións, o que sucede na sociedade, non? Os movimentos sociais. Que a raíz do 15M participaron moito máis, non? No que... Como que cambiou o tema do bipartidismo a unha cousa de entender a política de outra forma, máis aberta, máis moderna, máis participativa, máis asociacionismo e non o bipartidismo co que a xente nova sae moito a calle agora. Creo que foi un antes e un despois para que a xente nova se volvera a involucrar na aquelas revoltas das universidades nos anos 80, cando a xente reclamaba os seus dereitos estudiantis, houve como un pequeno paro e agora volvemos a retomar que os estudiantes volvan a sair a calle, que os estudiantes e a xente nova tome forza políticamente, porque eles tamén teñen dereito a opinar, porque a día de hoxe, tanto as mulleres como a xente nova son os que saen perxudicados realmente nesta crisis que estamos afrontando. Eu concordo co que están dicindo as compañeiras, non? Sobre todo co que comentaba Cristina de que o terreo político mudou, isto está claro, é unha evidencia que todos deben, ou polo menos deberían, entender e recoñecer. O bipartidismo chegou ao seu final. Isto foi difícil de comprender para os partidos tradicionais, tanto para o PP como para o PSOE, como incluso para o Bloque, non? Eles estaban acostumbrados a ter ese pastel que repartían a un lado e a outro, incluso a veces a conveniencia 50-50, e agora de repente, a partir do 2015, dáse un paso social dende o noso punto de vista fundamental e que marcará un antes e un despois na historia, que irrumpen novas forzas políticas no espectro, que veñen a sumar, que veñen a traer outra forma de facer as cousas, para uns mellor, para outros peor, pero que tamén temos algo que decir, non? Calquera das compañeras que estamos aquí, o que te decía, non se trata de criticar, trátase de sumar e cada un de ter o seu punto de vista, expresalo e logo que a xente decida, non? Isto pillounos totalmente por sorpresa e de aí chegou Compostela Aberta o goberno municipal. O PP costoulle dixerilo, lóxicamente, non? Pero isto hai no que aceptar. O PP e o PSOE, sin embargo, si teñen moitos puntos en común, si poderían compartir moito espazo, pero non o fan porque están na política do enfrontamento. Entón, desde o enfrontamento nunca se pode chegar a acordos. Si acorda en ese modo abstención con Compostela Aberta para intentar meter as súas propostas ou algunha das súas propostas, e ao mesmo tempo tampouco lle quere dar a razón o que ti dis que o que lle priva de dar un sí e absterse moitas das ocasións, porque tampouco se quere identificar, non vai a ser que eso lle traiga despois electoralmente algunha carga ou algunha rea, entón imos a deixarnos estar
É o Non que te mollarse, decías, simplemente. a río revolto, Ganancia. ganancia de pescadores. Vale, pois vamos ahora a concretar temas da cidade. Por exemplo, non vamos a poder falar de todo porque o tempo é moi limitado. Entón vamos a coller esos aspectos máis significativos desta cidade. Por exemplo, a zona monumental. Que política leva a cabo Compostela Aberta respecto á zona monumental e o turismo? Falamos de que fan trabas a masificación de visitantes. Falaron de implantar unha taxa turística. Tamén limitan o número de hoteles e agora tamén dos famosos apartamentos turísticos. Tamén as licencias restringen licencias para comercios, sobre todo de recordos. Esta é, digamos, a grandes rasgos, as líneas que eles levan para a zona monumental, sin contar que aínda o plan que hai para a zona monumental de rehabilitación tampouco se está chegando a un acordo, ni nada, está aí guardado nun caixón. Como vemos isto? Teño razón, non teño razón? Bueno, estoume poñendo no que eles din, Sí. Vamos por aí ou... Sí, eu creo que hai tamén parte de razón e parte que non, non? Hai unha cuestión que é unha cidade ao servicio das persoas e ao servicio dos cidadáns e que non sexa unha cidade pois que sexa intransitable, un casco histórico deserto, non? Senón só habitado por turistas, non? Ou por excursionistas. Eu entendo que esa é unha preocupación razonable, non? O que pasa é que eu boto en falta un paso máis, o sea, a mí me interesa unha Compostela que acolle a persoas, me interesa unha Compostela aberta, plural, pero que as acolle sen explotación. E a hostelería hoxe en Santiago de Compostela é explotación laboral. Salcando honrosas excepcións que as hai en todas partes, hoxe en día o habitual en Santiago é firmar contratos de 8 horas e traballar 10 horas, 12, 14, non? En cociñas, de camareiros, non? Entón, eu digo, Compostela Aberta viña a traer algo novo, algo diferente, algo que valga a pena, algo polo que loitar de verdade e a longo prazo, algo do que poidamos sentirnos orgullosos de decir, oye, temos unha cidade sen explotación laboral ou donde eso polo menos está un pouco perseguido, non generalizado, non? Onde eso está un pouco viciado, non? Pois non sei, o Xain quere apostar por ese tipo de cousas, non? Entón, a mí me parece que sí se poden facer cousas a nivel municipal. Me parece que hai aí tamén unha cousa, un argumento que dan habitualmente, que é o das competencias municipais e tal, que non deixa de ser unha excusa, porque se poden facer moitas cousas e coa cidadanía e, bueno, que para poñer esas cousas nun mapa onde digamos, mira, hai un mapa aquí en Santiago onde está libre de explotación, non? E falo da hostelería, como podo falar tamén do comercio téxtil, dos contratos que hai agora mesmo nas tendas de comercio téxtil e de outros sectores, ¿no? Probablemente nas grandes industrias tamén, ¿no? Pero como estamos falando do casco histórico, pois a hostelería é o máis relevante. Tamén, si queres, o resto de Compostela, Claro, pero a hostelería é como máis relevante, ¿no? No casco histórico, no Franco, en todo o que é a zona monumental, ¿no? E desde logo nos, en eso sí que estamos interesados en sacalo a luz, ¿no? E non se trata de ir contra os empresarios, sino de poñer aí unha idea de que está pasando nesta cidade, que ten que haber esos tipos de contratos para migrantes, para xente nova, e se non, se marchan fora da cidade, non? E que alugueres se pagan, e onde va ese beneficio económico, e que é o que pasa, non? Con ese sector. Vale, toda Laura? razón, o sea, o claro exemplo é a hostelería en Santiago de explotación. Contratos de 4 horas, eu digo, estou no sindicato, o sea que o vemos a diario, o sector hostelero é moi complicado nesta cidade, son jornadas maratonianas, bueno, vivimos o sector turístico realmente. Somos unha cidade patrimonio da humanidade, fin do camiño e capital. E despois temos, por outro lado, que somos unha cidade administrativa porque temos aquí a Xunta. Entón, vivimos tanto de funcionarios como de turismo. Que lle pasa a Compostela Aberta? Que proíbe. Pon a todo unha taxa, proíbo abrir máis apartamentos, proíbo ver. Se eu quero montar un negocio, creo que se pago os meus tributos, teño o dereito a montalo. O que hai que facer é aprender a regulalo.
non pode ser todo prohibir, hai que aprender a regular. É como de a zona hora, na zona bella. Dice 45 minutos para a zona bella. A min que me expliquen que persoa pode facer a compra na plaza en 45 minutos, porque levo indo dende nena, Sí. físicamente imposible. Ou o texto do marcado, como nun supermercado cunha lista pa ti, e non podes ni falar ca señora que te leva atendendo toda a vida, ou senón que se deixa o teu marido ou a tua muller na porta, baste, que vaya dando unhas voltas e cando acabes que veña. Eso non é regular a zona hora. E tal e como está, que bueno, agora hai que pagar os 700.000 euros a dual, non? Polo concurso, bueno. As liñas de autobús tamén. Acaba de sair Duarte dicindo que vai a mellorar o servizo, e melloralo é reducindo as liñas. Para chegar ao polígono de Tambre a veces hai que esperar unha hora. Levamos anos co problema das liñas de autobús hacia o polígono do Tambre, e ali vive xente, vive moita xente. Está toda a aldea de Jarabal. Que facemos con esa xente? Os traballadores que van ali. Despois tamén dixeron que iban a poñer liñas para as zonas que estean máis alonxadas do que é o centro, microbús, pero como van facer iso? Con microbús, con autobús, con taxi, a coste cero, quen vai pagar eso? Non sabemos nada. Eu teño a sensación de que proíben moito e regulan pouco. María? Dende logo concordo con que proíben moito e regulan pouco e todo vai a base de tasas. Nos presentamos no seu momento varios escritos e alegacións sobre este tema, dicindo que non creíamos que a imposición dunha tasa sin un estudio, sin un planteamento, sin un criterio de eficiencia non tiña sentido. Non podemos copiar o que pasa en cidades como Barcelona ou en Roma, porque Compostela non é eso, entonces non é copio e pego, porque non todo vale, hai que ter un estudio claro da cidade. Creemos que Compostela Aberta neste sentido pois non ten un proxecto nin para a zona monumental nin para o turismo. O turismo tan importante como é un dos motores da cidade, como ben están dicindo as compañeiras, e que ademais move tantísimo empleo, non? E a zona monumental, co valor histórico que ten e co que significa para Santiago a zona monumental. Para nós, o problema fundamental radica na falta de dotación de servicios na zona monumental, non? Nos creemos que a zona monumental o primeiro que ten que ser é habitable, amigable, crear vida dentro da zona bella. O que decía Cristina, síntome moi identificada, non? Parece que está baleira, parece que non hai vida. A pesar desa masificación que din, a pesar desas tiendas de souvenirs, a pesar de que visiten a catedral un milleiro de visitantes, a zona bella está baleira. Non hai vida, e sempre a houbo, non? Isto é algo que se bota moitísimo de menos da miña etapa de estudiante ao día de hoxe. Ten mudado moito e dache pena, non? Camiñar pola noite, camiñar polas tardes e ver que non hai esa vida, non? Para que haxa vida, primeiro, hai que apostar pola rehabilitación, hai que apostar porque se dote de recursos, de wifi, de accesos, de accesibilidade tamén na zona monumental que carece neste senso, e queremos que a xente habite e faga vida na zona monumental. Despois o tema do comercio, regulalo e que sea un comercio pois eso, xusto na normativa, con empleos de calidad. E nos apostamos na zona bella, de feito levámoslo así no programa municipal que presentamos no ano 2015 xa, non? Apostábamos por un tipo de comercio máis na zona bella moi concreto, que era desenvolver ou fomentar a creación de orfebres, de traballos artesanais dos de antiguamente, non? De recuperar pois o típico zoqueiro, a venta de especies, unha acivechería, recuperar eses oficios antigos e darlle senso na zona monumental da cidade. Creemos que sería un atractivo turístico que ao mesmo tempo potenciaría os oficios de antano, non? Que se están perdendo, que xa non hai moitos, que traballo coiro, que se traballen ese tipo de artes tradicionais e que podría ser un revulsivo e que podría convivir, non? O turismo pois de ocio, un turismo de calidade, en definitiva, non? Para a zona monumental de Compostela. Bueno, eso é o que nos gustaría, un turismo de calidade, pero temos que ver que o turismo que ven a Santiago é de todas as clases. Ademais, suen ser mochileros, porque fan o camiño a pé, e hai de todo, evidentemente. Hai xente que vai aos hotéis de 5 estrelas, pero tamén hai xente que vai aos albergues. Eu creo que haberá que facer
unha recepción para toda esta xente, non? Claro, Sí. Compostela ten que ser unha cidade aberta para todo o mundo. Acolledora, Só ¿no? faltaría. Acolledora, aperturista. E o de Pero calidade era o que nos... turismo de congresos que tamén está en bastante Tamén, auxe tamén. agora, temos que aproveitalo porque Santiago tamén é unha cidade de congresos. Eso deixa Sí. un congreso de médicos que houbo deixa moitos cartos. E creo que tamén temos que centrarnos nese tipo de congresos porque tamén dan postos de traballo, ao fin e ao cabo, ainda que sexa durante os días, pero temos que hai que xerar postos, como decía ela, pero non postos precarios. E non é Claro. o todo vale porque sexa a zona do Franco e hai que darlle manga ancha. Non, temos que estar en riba e temos que axudar aos inspectores, a todo o que poidamos, para que non se cometa a explotación que se está cometendo a día de hoxe. Que lle pediríades ao Concello para que fixera isto? É dicir, como lle diríais que hai que facelo ou teñen que facelo eles porque xa están aí? Como farían? Como faríades vos? Pois nós, como vai facer os hai? Pois, primeiramente, vamos a ter pronto un encontro para falar de explotación laboral cos protagonistas, entón vai haber xente que traballa na hostelería de toda a vida de Santiago, que coñece todos os locais de Santiago e que pode falar en primeira persoa de cales son as condicións laborais en Santiago e como el pois descubre só entrando pola porta dun bar e vendo máis ou menos como funciona o bar ou a quen teñen contratado, porque nestos migrantes pagan a peor parte, non? Pois se son todos migrantes, se son todos xente nova, pois sabe que hai unhas condicións durísimas, non? E contará na biblioteca pública, non? Entón, que lles ofrecemos nós? Non lle ofrecemos falar deso pois para xogarse o posto de traballo e non facer nada, non? Senón porque eles poden protagonizar tamén esa visibilidade da explotación, vale? O sea, eles poden construir con nós un mapa da explotación en Santiago onde non dean a cara a eles senón o partido Sain, vale? E podemos construir e visibilizar eso e vai ser distinto, claro, porque se a xente coñece cales son as condicións laborais, pois bueno, nos costa un pouco máis, non? Nos costa un pouco máis ser injustos, nos costanos un pouco máis tomar algo en algúns sitios, eso sucede, non? Cando as persoas normales temos sensibilidade normal cara á explotación, iso non lle parece ben a xente, non? Entón, eu creo que eso, o Concello pode colaborar. É bo que o faga a sociedade, non que o faga só o Concello e desde o municipio, porque hai unha relación tamén co sector hostelero, porque hai proxectos que ofrecer, non? Pero eu creo que polo menos non escondelo, e polo menos falar diso, e polo menos dar voz aos protagonistas, iso sí se podería facer, non? Moi ben, pois agora, María, dime o proxecto de cidade, brevemente, porque aunque sabes que non se está acabando o tempo, brevemente o proxecto de cidade que ten Cidadáns. Pois o proxecto que temos dende a Agrupación de Cidadáns para Compostela basease fundamentalmente en 3 eixos estratégicos, non? Que diríamos xerar riqueza e empleo de calidade, creo que as miñas compañeras lle vai a gustar esta proposta para empezar. Unha segunda vía que se trataría de recuperar o liderazgo perdido de Compostela, creemos que como capital de Galicia, o que decía antes Laura, temos que recuperar ese protagonismo, e unha terceira vía que é poñer a política aos servicios das persoas, non? En canto a crear riqueza e xerar empleo de calidade, pois ten que haber unha promoción do turismo, unha aposta pola universidade, polo talento, pola inversión en I+D+I, pola ciencia, pola cultura, non? En ese senso, as pequenas e medianas empresas, o comercio, porque é o que lle dá seguridade e fortalece a cidade, non? A creación deste tipo de iniciativas, atraer a inversión e a creación de empresa na cidade. Despois, dende o punto de vista do liderazgo, creemos que Compostela ten que decir sin complexos que é a capital de Galicia, presumir diso, parece que se perdeu ese espírito de Compostela, non? E solicitalo, non? Socialmente, nas institucións, o que decías co Real Patronato, non? Perdemos como peso institucional que Compostela sempre tivo. Nos reflexionamos moito sobre isto e decimos que botamos de menos
de menos aqueles anos 90, non? Nos que parecía que Compostela era un lugar simbólico e todo o mundo miraba para nós, non? Coruña, Vigo, Lugo, outras cidades, co tema do Xacobeo, co tema do periférico, co tema do Museo de Arte Contemporáneo, había grandes proxectos para unha cidade de futuro, non? Agora parece que se esgotaron eses proxectos e que Compostela ten que quedar así, non? Xa non debe medrar máis, xa non hai outras alternativas, estáse levando a cabo o que había de alguna maneira estudiado e nada máis, non? Nadie ten esa visión de futuro para Compostela ou hacia onde queremos ir, non? No noso caso temos claro que é a capital de Galicia e que ten que recuperar ese protagonismo, non? Na xestión do día a día tamén vemos unha nefasta xestión da cidade en canto aos temas pois do tráfico, da limpeza, da seguridade cidadán. Son moitos os temas e non nos dá tempo, non nos vai entonces dar vamos tempo. ás generalidades. E no último punto que decíamos, non, de poñer a política no servizo das persoas, non? Poñer o cidadán como centro desa acción política é para nós tamén moi importante responder ás necesidades das persoas, fomentar unha cidade solidaria, como ben decía a nosa compañeira Cristina. Porque teñen que falar delas e o tempo pasa. Son moitas ideas que temos, transparente e sobre todo recuperar tamén algo que creemos perdido, que é ese sentimento de vida de barrio, non? Que te conozcas cos veciños, que participes da asociación de veciños, que se che pasa algo pois o do quinto sepa que non estás, ese sentimento de pertenza ao barrio, porque o rural tamén é moi grande en Compostela e tamén a veces nos centramos na zona histórica ou non Sanche, pero tamén hai que ter en conta a vida no rural, non? Moi ben, María, pois ese é o proxecto de Cidadáns. O proxecto de solidaridade e autoxestión internacionalista. Pois eu, para resumir, ¿no? Porque estamos aí en clave final, sinalaría o traballo, non? O traballo na cidade de Santiago, o sea, hai 6.000 parados en Santiago, estamos rondando esas cifras, pero o traballo é de moi mala calidade, non? En cambio, a renta familiar é das cidades de Galicia a renta máis alta, Claro, porque está o tema do funcionariado, porque hai outros temas potentes na cidade, pero que alternativa ou que futuro teñen os rapaces, os mozos, os que chegan ao seu mercado laboral? Realmente son rapaces moi formados, con un nivel de formación moi alta, vale? E que teñen que marchar, porque a cidade non lles ofrece condicións laborais decentes, non? Entón, realmente a mí eso me parece gordo, non? Eu apostaría por proxectos cooperativos. Eu, bueno, traballo nunha cooperativa e sei que eso ten moitas cualidades que fomentan, non, o protagonismo da sociedade, fomentan moitas máis cousas, non? Que o que emprego, xenerar emprego de outras formas, non? Entón, a mí o que me preocupa fundamentalmente, para resumir, é o tema do traballo e o tema de que protagonicemos na sociedade, de que se dean pasos realmente de avance, non? En xenerar rede, porque é verdade que falábamos desto do 15M e tal e cual, pero segue habendo moita desmembración social, segue a xente indo moi por libre a temas concretos, non? E fomentar todo o que fomenta asociacións, redes, proxectos entre a xente, iso é o futuro, non? Entón, por aí iría eu. Laura? Ben, nós, sobre todo, o que fomentamos é a solidaridade, desaparecer dese do de sempre, de dar caridade, empezar a ser un pouco máis solidarios, é o que, sobre todo, fomentamos o Compromiso por Galicia. Que, inda que non se nos vote, se chegamos a gobernar, gobernamos para todos, non solamente para quen nos vota. Entón, estemos ou non estemos de acordo cos seus ideais ou o que eles entenden como política, tamén temos que gobernar para eles, temos que beneficialos a eles exactamente igual que a xente que nos vota. E despois, deixar un pouco aparte as institucións e empezar a acercar as institucións ao barrio. É dicir, como nos dicía a nosa compañeira, non podemos encerrarnos no Pazo de Raxoi e dende aí pretender gobernar. Hai que baixar a rúa, hai que patear moita calle, hai que ver as diferentes situacións, porque non é o mesmo vivir na rúa San Pedro que vivir en Villestro, que vivir na Zona Nova. Cada unha ten as súas causísticas e temos que centrarnos en cada unha en concreto. Non podemos gobernar todo en xeral, hai que facer proxectos concretos. Eso é o que fai Compromiso por Galicia, visitar os barrios, falar ca xente de cada barrio e facer proxectos concretos para cada barrio. Moi ben, xa estamos terminando. Queremos, antes de irnos, para que, como sempre, preguntamos aquel rincón favorito de Compostela. María,
o teu rincón favorito de Compostela? Bueno, pois vai a ser a primeira vez que o comparta así públicamente. Isto é unha información moi persoal que me É reservaba. persoal, pero tamén, podemos descubrir algo novo. Vouno a compartir. Para min, o meu rincón favorito é a ferradura. E vou explicar por qué. É a ferradura porque eu son de Santiago de toda a vida, son picheleira, pero non son do centro, veño da parte rural, non? De Santiago Sur, dun barrio que lle chaman Rocha Bella, non? Entón, cando eu era pequena, cando nós éramos pequenos, subíamos á vila, porque nós subíamos á vila, non estábamos na vila, cando as poucas ocasións que tiñamos de subir, pois era para ir á escola e para cousas moi formais, non? Pois para ir ao hospital ou para xestións con teus pais, non? Pero, non sei se lembrades, alá nos anos 90 tamén, había un proxecto que lle chamaban Ferradura Aberta, que consistía en que todo o paseo da ferradura se enchía de actividades lúdicas para os rapaces e ti ibas ali, pois podías desde facer cestería, hasta aprender pandeireta, hasta fotografía. Entón, era a primeira vez que subíamos solos, sin papá e sin mamá, a cidade, non? No meu caso, sin mamá. E entón, pois, tiñas esa sensación de liberdade na cidade, cos teus amigos da infancia, e disfrutabas, pois... A ferradura en Alameda. Que, Cristina? Pois mira, eu escollería a Costa Bella, o sea, desde arriba, non? A visión esa que ten bastante pendente, non? E logo se ve un pouco do Pedroso, vale? E esa zona, San Francisco de Asís, non? Escollería esa zona, porque me gusta esa foto, por visión fotográfica, vamos. E tamén é un entorno, vamos, da miña infancia, porque estudei nos coles por ali, pero vamos, sobre todo porque me gusta esa perspectiva desta Costa Bella. Laura? Pois, como a miña compañeira, eu lembro-me moito da miña infancia e iría ao Monte do Gozo, porque eu son dali. Bueno, miña nai é dali. Sempre que volvo, sempre recordo esa época tan feliz como é a infancia, o ben que pasaba ca familia, cos meus primos, xogando por ali, entón... Bueno, pois teño que decir que o Monte do Gozo xa é o lugar favorito tamén de moita xente que pasou polo programa. A ferradura en sí, a ferradura solo non, pero a Alameda ten. E a Costa Bella é a primeira vez, e desde logo tenemos que ver esa boa perspectiva que todos creo que coñecemos e que, claro, cando volvamos a pasar por ali, acordarémonos de Cristina e miraremos ben a perspectiva desde esa rúa. Ahora, voume con minuto solidario que tamén temos e quero recordarlle aos nosos telespectadores que hai un concerto solidario a favor da Federación de Autismo Galiza. Será o día 3 de febreiro no Teatro Principal de Santiago. Entonces non deixen de acudir ao concerto da banda Quítara, porque estarán axudando a unha asociación que está facendo moito por xente que o necesita, que en este caso son as persoas que padecen autismo. Bueno, pois xa rematamos o programa. Espero que estas tres representantes dos partidos que non teñen concellales no Concello de Santiago volvan outra vez por aquí, porque sí que teñen moito que aportar. Xa ven que o programa quedouse prácticamente en nada. Elas tamén teñen dereito a falar e nós temos dereito a escoitalas, porque quen di que a próxima vez están elas en Raxoi. Pois, Cristina, María e Laura, moitas gracias por vir. E o que lles vou a decir a ustedes, o de sempre, que non se olviden, que disfruten de Santiago porque verdadeiramente merece a pena. Grazas.